Ola a todos, hoxe estamos na parroquia de Asados, no concello de Rianxo. Esta casa que vedes aquí detrás ven sendo o centro neurálxico do grupo que imos coñecer esta noite. É un dos grupos máis veteranos e máis venerados da música tradicional galega. Ademais, ten unha historia moi peculiar. Todo comezou con Papá José. Papá José foi gaiteiro, creo que desde que naceu, de pés a cabeza. Con 12 anos xa tiña o seu primeiro grupo de gaiteiros que percorría as festas e as romerías de toda esta zona. Un día, un dos homes que tocaba con el no grupo pois tivo un accidente e non puido ir, así que había que buscarlle un sustituto. El pediullo a súa muller, a Maruja. Maruja aceptou. Imaginade daquela como sería o conto. Un boom, unha muller tocando con gaiteiros hai máis de 40 anos. En fin, que Maruja fixo estupendamente ben e quedou. E claro, se mamá ia ás festas a tocar, os nenos tiñan que ir con ela. Entón, pouco a pouco, según ian medrando, os rapaces íbanse incorporando ao grupo de papá e de mamá. Xuntos gravaron 2 discos, percorreron Galicia, media Europa e fixéronse tremendamente populares. De quen falamos? Dos Rosales. Eles son os protagonistas do Alalá desta noite. Benvidos todos. Esa casa que viamos hai un momentiño está aquí no lugar de Montegrande, na parroquia de Asados. Este é o reino dos Rosales, onde o rei é este home, José, un gaiteiro que goberna con moito cariño, un pouco de disciplina e moita devoción pola música e pola raíña. El fundou o grupo e el adubiouno. Durante máis de 40 anos marcou o ritmo ca percusión. Deulle un estilo especial cando comezou a cantar e converteuse na presentador oficial dos Rosales. Vaya que desde o día que Maruja sustituiu o irmán de José xa non houbo quen a sustituíse a ela. Chegou un momento en que todos querían contratar a aquel grupo no que tocaba unha muller. Pero non era fácil, porque como amañaba Maruja o da famosa conciliación familiar? Pois levando os nenos con ela para tocar. Así todos xuntos formaron un grupo moi compenetrado e cun repertorio amplísimo, porque como José todo lle parecía pouco, compoñía novas pezas que os Rosais interpretaban como a ninguén. Por iso, aínda agora este gaiteiro que toca colocando a gaita ao revés como o de pedra tallado por Manuel Lorenzo segue compoñendo, porque José Romero, gaiteiro de corazón, de vocación e de profesión, continúa loitando porque a gaita chegue ata o máis alto, ata o infinito e máis alá. Cando as orquestas empezaron a impoñerse en Galicia, nas verbenas, en todo, claro, había que tocar cun nivel moi alto, porque a xente bailaba, igual coas gaitas que a orquesta ou coa banda de música. Entón, eu xa tiña ritmos bailables, xa tiña polca, xa tiña rumba, xa tiña paso doble, xa tiña mullera, jotas, valses, xa tiña... E casi tocaba o tango. Vendo actuar os Rosales aondalle certa mágoa que o grupo este case retirado dos escenarios. Iso si, José e Maruja seguen tocando de cando en vez e sobre todo transmitindo o que saben. Ela da clase de pandeireta e José, que lle ensinou a tocar a centos de rapaces, ocúpase creando pezas novas. Só cambiaron aquela vida de festa en festa co coche cheo de instrumentos e de nenos por outra máis tranquila, pero seguen sendo os mesmos. De feito, Maruja segue sendo Maruja na casa e pros amigos e Eclíptica Órbita para temas administrativos. Oístes ben, ese é o seu nome oficial. Claro que ela tampouco se enterou ata que foi facer o DNI. Imaginade a cara que se lle puxo a dona Eclíptica, de Órbita polo menos.
E o colmo é que José, para arranxar o asunto, ás veces chámalle Mariana. Por certo que José de arranxar cousas sí que sabe, sobre todo se son de madeira, porque ao mesmo tempo de ser gaiteiro tamén foi carpinteiro. Seu pai tiña un taller, era ebanista, e ensinoulle a manexar a madeira cas mans. Este é o primeiro banco que do taller do meu pai, que o fixo meu pai, o banco este. Bueno, aquí chamamos o cuberto, onde temos a leña. Aquí fixamos unha chaminea para facer asados de churrasco e o que fa o malo caldo. Temos o viño ao lado, eu teño viño aí, aquí en este bodejiño que teño aquí. Aquí teño viño, este viño todo é tinto. Viño do país, aquí da casa. Aquí uns barriles de tinto e de blanco. Aquí é onde facemos os ensaios. Porque é moi bo sitio, porque aquí non hai resonancias. E o xenro fixo aí unhas xaulas para os paxaros. Entón, o cuberto aquí dá para todo. A probar outra vez, porque antes faltaba unha piquiña de sal. Entón, este gustaría as cousas saladas. A que sí? Que pique un pouquinho de sal. Este é uma de casa, pero é máis que ama de casa. É folclorista, cociñeira, hortelana. Esta é unha muller fora de serie. Tanto. Cantante, Bueno. profesora de cantareiras. Está en Catoira de profesora de cantareiras. Bueno, este é un modelo. Unha das cousas que non cambiou na vida desta parella é a relación intensa cos fillos. A máis nova e a súa familia comen todos os días con eles. Así, co tempo, en vez de ir a menos, foron a máis. Agora teñen 4 fillos, xenros, noras e 7 netos. Uns herdaron a paciencia e a dozura de Maruja, outros a sorna e o ímpetu de José. E a fermosura de quen será? Cando era novo, era máis feo que hoxe. Moito máis, eu non sei como quixen, porque era moi fiísimo. Todo era nariz. De flaquinho. Todo era nariz. Ves, Tiene un nariz grande. E igual o quixeches porque era o gaiteiro. Sí, é máis era moi atrevido. Ai, sí. Moito. Por que? Que che dixo? O que me dixo? Só o primeiro día xa quería pasar a man. Por onde? Por onde pudera. Oye, eu andaba as mulleres, non? Pero antes non se podía botar a llamar as mulleres porque arreaban duro. As mulleres de antes arreaban. Daban patadas, coño. Desde aquela pasaron... Uns cuantos anos. Bueno, cal é o secreto, a ver? Pois Porque antes estábame comentando, ahora a xente non aguanta nada. Si ter paciencia como le aguantalo, se eu para cambiar por outro, se me sale peor, que fago? E así polo menos, pois, se só conozcan que sea malo. José, de quen é o mérito? A ver. De quen é o mérito? A ver. O mérito é mío. Pero todo serio, mío que me gusta que dixe todo serio. O mérito é meu. Pero eso para todo, Porque, mira, se é para tocar, aunque sala unha peza, pero ben, nunca di que está ben. Sempre di, bueno, pode pasar. Eu nunca vi un traballo que estuvera ben. A música encheu a vida de José, pero gustalle volver de cando en vez ao taller de seu pai porque aquí quedaron prendidos momentos felices. A carón do taller está a casa na que se criou. Aquí no barrio do Cruceiro Novo fixo a súa primeira festa cunha vexiga e unha cana dun foguete. En este lugar traballou ata que finou seu pai. Foron moitos anos porque José aos 6 xa tocaba, pero tamén lle daba a lixa. 10 anos.
porque eu iba á escola. Había unha escola aí arriba. E ao salir da escola tiña que ir para o tallar. Pero empezábame facendo cola e aguantándolle do sargento. Axudándolle logo. A meus irmáns ou máis a meu pai. Este xaballo sargento. Estes son todo patróns. Esta é a pata dunha silla, non? Para facer patas para as sillas. Ves? Este é un patrón dun faldón, dun mueble. Facer muebles, é isto. Este é un debuxo, un remate dun mueble. E depois meu pai, aparte de todo isto, para negocio, meteuse a facer nichos. Nichos para defuntos. Eu facía unha caixa, armaba unha caixa por día. Agora José xa non traballa aquí. O taller servelle de almacén a Mario, un dos seus fillos. E as vellas ferramentas están cobertas con plásticos e pinturas. Pero aínda que non sexa para traballar, a José gustalle velas de cando en vez e tocalas e lembrar como funcionaban. Sobre todo o torno, que con esa enorme roda lle permitía dar moitas revolucións e acelerar o traballo. Un torneaba e o outro daba a manivela, ata que o brazo non podía máis. Naquel traballo duro, José soñaba coa delicadeza da gaita. Para ti a gaita, é que eu lino por aí en algún sitio, é un instrumento moi especial. Eu sei que ti dis que a gaita que se toca... É único. Único, que se toca dunha maneira distinta a ningún outro instrumento. Explícanos isto. Eu xa toco ao revés. Tocas ao revés, que é isto de que tocas ao revés? Que tocas co fol para outro lado. Claro, toco ao lado do estándar de tocar. Sí. Que normalmente tocase ca esquerda arriba. E o ronco no esquerdo. Sí. Así. Pero toco así ao revés. É porque tocas ao revés. Home, eu explico-che. Eu coño esa cana empecé con 3 dedos aquí arriba. A cana. Sí. Entón, cando lle fixen máis notas, máis furados, fun con esta para ali. Claro, foi unha cuestión... Unha cuestión. É como foches aprendendo. Eu son un autodidacta porque non tuve maestro. Eu tuve que facerme maestro a mí mismo. Eu a gaita, pois, é unha parte do meu corpo. É como se teño 10 dedos e para mí son 11. Porque é unha cosa que está dentro de mí. Que non podría vivir sin eso, non sei por qué. Entón eu, cando me agarro a gaita, é como se agarrar un rapaciño destes que acaban de nacer ou que ten poucos anos, que eu mismo se te agarras a ele, que o tes así. Bueno, pois eu, coño a gaita aquí e síntome tamén agarrado a unha cousa que me quere, que me gusta, que me quere a min e eu que lle quere a ela, non? Estabas aí falando dos abrazos, eu por momentos decía, que me estará falando, da gaita ou de Maruja? No, dos abraciños que lle daba Maruja? Perdona que te vou interrumpir outra vez. Ti non que te rompes, ti estás na túa casa e falas cando que debías de decir a verdad. A ver, di a verdad. Porque eso, a primeira vez que quedei sorprendida, por estar casados, levábamos tempo, dicía, bueno, non sei se dicía por decir ou era a verdad, dicía que me quería moito, sí, pero máis a gaita, que non me cambiaba a mí pola gaita, antes a gaita que a muller. Non anoche cambiando hoxe. Me cambian de hoxe. Colma. Moito me gusta más
Esta que vedes aquí é Eva, a filla maior no restaurante que leva co seu home. É a única que non participou no grupo, ou mellor dito, a única que non tocou, porque cando era pequena a seus pais daballe pena metela a traballar na música. Sen embargo, o seu papel foi importantísimo. Cuidaba dos irmáns cando mamá actuaba, e ás veces era duro. Eu tiña un pouco de manía, unha porque como eu non estaba integrada, pois os ensaios eran na casa e non podía dormir de noite. Logo xa vin todo o valor que colleron eles, todo o que alcanzaron, tanto o que loitaron e todo eso, é algo que levaban moi dentro e eu sei que estou moi orgullosa deles. Mario é o máis novo dos homes. Hoxe ten unha empresa de decoración. Empezou a tocar aos 13 anos, pero deixou o grupo cando tivo que buscar o seu propio camiño. Naquel momento, ser gaiteiro era, segundo el di, un traballo de segunda ou de terceira, aínda que tivese os mellores mestres do mundo. Eu aprendi demasiado, moitísimo deles, non? Un estilo propio, tocando. Tamén ten a dificultade para acoplarse a outras personas. Eu, por exemplo, o acople co meu pai prácticamente perfecto, non? Ainda con todo eso sempre está berrando. O sea, non consigue, non é un perfeccionista en este sentido, entón é moi complicado tocar con él. Pero por ese mismo perfeccionismo, pues chegaron onde chegaron. Esta é Sandra, a pequena, a dos mimos. Empezou a tocar aos 10 anos no centro cultural onde seu pai daba clase. 2 anos despois xa estaba ela tocando cos Rosales. Agora leva a administración dun concesionario de coches, pero a música segue aí. E cando colla gaita non pode evitalo, as melodías da nenez volven de golpe. Xa nacín ca música nos oídos, eso. Eles estaban ensayando na casa, eu dormindo na miña cuniña. Bueno, daquela cuidaba a miña irmán a maior, porque xa non foi tocar de feito porque alguén tiña que quedar comigo, entonces tocaba ya mois irmáns. Pero bueno, xa desde que nacín ensayando, pois eles chegando tarde, todo o fin de semana, e foi así todo un pouco. Pero bueno, eu seguín igual o ritmo deles despois cando puden. Eles os dous axudan moito cos netos, moi familiares, sociables con todo o mundo, son geniales. O único dos fillos que continúa vinculado á música é Pepe, o segundo. Traballa nun instituto, pero ademais da clase de gaita e percusión, eleva formado varios grupos de música tradicional. Pepe é o continuador do labor formativo do seu pai, do que herdou tamén esa maneira tan especial de sentir a música. Tiña só 6 anos cando tocou por primeira vez. Foi nunha festa, eran as 12 da noite no descanso da orquesta e estaba morto de sono. E mentre os demais xogaban e tal, pois eu tiña que ensayar, non? Se o grupo ensayaba de noite hasta as 12, porque o día seguinte había unha actuación importante ou tal, pois eu tiña que estar tamén. Despois había que ir á escola. É dicir, o concepto este do sacrificio, creo que empecé a saber de que iba, pois tamén gracias a ese grupo, non? Se non é a familia, non hai tal Rosales. Si acá non duraban, duraron, se é verdad. Pero para eles tiña que ser un sacrificio. Moito, moito. Pero bueno, aquí non está traballando, a música. Eles, cando viñemos, dormían no coche, deixábamos dormir cando viñemos no coche, no camiño, non? E temos parado de noite nos camiños, ao mellor sin vir á casa, baixar, e non había unha fonte ou un río, lavar a cara, para refrescarnos, e continuaron, ao mellor sin vir á casa. Unha vez a lanza do Reino vindo da parte de Ferrar, robamos un can. Robastes un campo? Vamos a ver unha foto para ser un can pequeno perímetro no coche, trojémoslo.
familia de Rosales todos foron precoces. O primeiro José, que con 12 anos formou o seu primeiro cuarteto, Airiños da Nosa Terra. No grupo estaba el, seu irmán e 2 veciños que tamén eran irmáns. Aqueles nenos estaban felices. Despois de tocar tempo coas canas, por fin seus pais mercaranlles unhas gaitas de verdade, das de Poceiro e de Basilio Carril. Xa eran gaiteiros. O cura daqui da parroquia pois enterouse que estábamos en esa afición e dixeron que tiñamos que tocar na festa da Santa Lucía porque a levaba ele. Chamábanlle Don Plácido ao cura. Tuvamos que armarnos para vir a tocar aquí. E aquí foi onde eu fixen a primeira festa, con cuarteto de gaitas. Entón, agora, vou a interpretar aquí un tema donde eu me aspirei cando tiña 12 anos e foi a iniciativa de loitar ca gaita hasta hoxe. Aquel cuarteto de rapaces durou ata que marcharon a Mili. Cando José volveu, el seguía ca teima da música e decidiu fundar outro grupo, os Rosales. Un nome que escolleu porque tiña poucas letras e porque levaba unhas rosas bordadas no traxe. Agora, con 76 anos, José mira atrás e non pode evitar sentir un enorme orgullo. E iso debe ser moi bonito para un mestre gaiteiro. Bueno, pois sabedes agora os anos, quedanme os anos encima, quedan máis ideas, ainda teño máis claras, ainda sigo compoñendo e loitando ainda, pero menos, levo agora máis descansado, con moita tranquilidade, porque depois ao entrar na jubilación, pois, fin, a xente nova parece que votou por un tamén, hai que darlle paso, non? Pero estou orgulloso de todo o canto fixe. A vida deste gaiteiro é difícil de resumir. Quizáis nos podería servir a súa colección de punteiros. Hainos de diferentes artesáns, tonalidades e de distintos momentos, porque el viviunos todos, desde cando os gaiteiros eran os reis da festa, ata cando chegaron as orquestas e empezaron a tocar nos descansos. É dicir que a gaita era necesaria. A música era necesaria. As gaitas eran unha parte musical en Galicia necesaria. Porque facíanse festas con gaiteiro solo. Empezou daquela gaita cando salen os Beatles, cando saleu ese conxunto aí en Inglaterra. Aí empezaron estes grupos xa que chaman os rockeros, empezaron as guitarras a impoñerse e tal. En cambio, hoxe mira ti onde estamos ca música tradicional, que hoxe a gaita acompaña a todos os instrumentos universales que hai. O clarinete, o saxofón, o violín, o baixo, con piano. O gaita, pois, está aí. Pero antes non. Agora están aí, reconoces todo o mundo, son admirados por moita xente, bueno, estamos orgullosos deles. A súa idade, pois, ainda manteñen ese mundillo particular que se crearon, traballando, por suposto, non? De as gaitas, de seguir compoñendo, de seguir enseñando, de decir, bueno, o que vou decir, non? Para mí son únicos. Sí, sí que son especiales, sí.
Se digo eso non é porque sean meus pais, porque hai que ser un poquinho especial para dedicarse a isto e recibir alegrías e non alegrías, non? E seguir manténdose aí, non? Polo simple feito de dedicarlle tantos anos, tantas horas, tanto amor ao asunto este da música tradicional, eu creo que en sí xa é un mérito co que sempre estaremos en deuda os que despois decidimos seguir os seus pasos. Como pais son o mellor que nos podo pasar. Estamos todos unidos a eles, facemos unha boa familia, nosos pais adóranos, e que máis vou a decir deles? É que eso, que sei que estou moi orgullosa deles do que conseguiron. Vamos a falaros da historia do casamento que eu fixen... Do enamoramento foi antes, do casamento. Está falando ao revés. Bueno, logo falo do enamoramento e depois apareceu o casamento. Isto foi alá polo ano 52, 1952, na festa do San Ramón de Bealo, que lle chaman aquí o San Ramón de Bealo, que dice que é un boi abojoso para as preñadas, os enamorados. E a min tamén me tocou a vir aquí á festa, vin esta rapaza, daquela era unha rapaza nova. Normal. Ahora é máis bella, pero daquela era máis nova. Entón, pois, chiscou un ollo, e fun a bailar con ela, e repitín o baile unhas cuantas veces, e, bueno, con tal afecto foi que me quedei con ela. Así que levamos na xuntanza 57 anos por aí. 57 anos Aguantando un do outro. aguantando do material. Do outro. Aguantando o material este que hai. Bueno, agora é distinto, xa non temos tanto que aguantar, porque agora... Agora temos máis peso. Si, agora fala ti, Vamos ao detalle. Sí. Eu non te chisquei de ollo. O que pasa que naqueles tempos, bueno, viña vestido, porque ele estaba na mile. E traía esa roupa que daba na mile, era un pantalón blanco e unha sariana así color cielo, non? Viña bastante combinado, que xa se combinaba daquela. Eu recordo ben, eu tiña un vestido blanco tamén, porque era no mes de agosto, facía calor, deses así con boliña abaixo, máis ou menos como se levantan agora, con bordado por aquí, e outro bordadinho por aquí con unhas flores. Claro, tiña 16 anos, era unha chavala normal. Non, tiña 16 anos. Este home había moito de criticalo, porque critica os de hoxe. E daquel era só un pillabán tremendo. Gracias que eu, además de rapaza, pois tiña bastante forza para, como de outro, poñer as mans, non? Pero el tiña esa pillería que... Eu era jeiteiro, Home, claro, pero tiña no mesmo sitio que a todos. Eu jeiteiros teñen que ser pillos porque... Pillos non, listos. Pillo é calquera. Hai que ser listos. Sí, claro. Para todo. Ao meterme a tocar con el, que xa digo que empecé os 62, pois xa era unha vida máis diferente, moi unida. Moi unida porque, andábamos todo o día xuntos, toda a noite, que non é dicir o home vai traballar a mañá, ven a noite, pero é que andábamos continuamente, de noite cando chegábamos dunha festa a outra, e comento tamén eu sempre, non, que hai que cambiar esta roupa e lavala, eles iba a deitarse, eu puña ainda a lavar a roupa para outro día, e depois a mañá levantaba, puña o desayuno, salía canda eles, viña canda eles, o sea que así a todos levei unha doble vida, eso é a realidade. Ahora que eu tocando nunca respetei que fora muller, nin fillo, ni nada. Aquí o que había que respetar era o que se tocaba. Exactamente, sí.
e cada un defender o seu. Para José, de alma meticulosa, sempre se podía tocar mellor. Pero Maruja e os rapaces sabían que iso formaba parte da súa paixón pola música. O seu afán era e segue sendo que o mundo se entere de que a gaita galega é un instrumento magnífico. Por iso sempre estiveron con el, sobre todo Maruja, que desde aquel primeiro baile no San Ramón soubo que este gaiteiro era o seu, distinto a todos os demais, e por iso nunca dubidou en que tiña que seguilo. E se para iso había que subir ao escenario, pois subíase, aínda que fose a única muller no mundo dos gaiteiros. A mí tamén me gustaba ir con él, porque además de gustarme, bueno, eso... Eu que sei porque lle gustaba ir a esta, non sei eu porque lle gustaba. Porque así tamén che controlaba un pouco, porque eso como... Claro. Sabía eu que era así un pillabán, e máis como a chavalas lle gustaban os músicos, bueno, se eu indo con el, mas ia que non se coide un pouquiño. Vai ti a saber, que non se coide un pouco, además de gustarme a mí. A mí con me cargaba os cartos. Era unha parte máis. Sería a mañá e viña a noite, carto fresco, que pagaban a acabar, xa pagaban. Foi unha vida así, xa digo, loitando así, un ao lado do outro, eso sí. Si toda unha vida, un ao lado do outro sempre. Cantos centos ou miles de palletas teño eu cachao. Pouco a pouco, según ían medrando, os rapaces íbanse incorporando ao grupo de papá e de mamá. Xuntos gravaron 2 discos, percorreron Galicia, media Europa e fixéronse tremendamente populares. De quen falamos? Dos Rosales. Eles son os protagonistas do Alalá desta noite. Benvidos todos. Esa casa que viamos hai un momentiño está aquí, no lugar de Montegrande, na parroquia de Asados. Este é o reino dos Rosales, onde o rei é este home, José, un gaiteiro que goberna con moito cariño, un pouco de disciplina e moita devoción pola música e pola raíña. El fundou o grupo e el adubiouno. Durante máis de 40 anos marcou o ritmo ca percusión, deulle un estilo especial cando comezou a cantar e converteuse na presentadora oficial dos Rosales. Vaya que desde o día que Maruja sustituiu o irmán de José xa non houbo que na sustituíse a ela. Chegou un momento en que todos querían contratar a aquel grupo no que tocaba unha muller. Pero non era fácil, porque como amañaba Maruja o da famosa conciliación familiar? Pois levando os nenos con ela para tocar. Así todos xuntos formaron un grupo moi compenetrado e cun repertorio amplísimo, porque como José todo lle parecía pouco, compañía novas pezas que os Rosais interpretaban como a ninguén.
Por iso, aínda agora este gaiteiro que toca colocando a gaita ao revés como o de pedra tallado por Manuel Lorenzo segue compoñendo, porque José Romero, gaiteiro de corazón, de vocación e de profesión, continúa loitando porque a gaita chegue ata o máis alto, ata o infinito e máis alá. Con as orquestas empezaron a impoñerse en Galicia, nas barberas, en todo. Claro, había que tocar cun nivel moi alto, porque a xente bailaba, igual que as gaitas que a orquesta ou que a banda de música. Entón, eu xa tiña ritmos bailables, xa tiña polca, xa tiña rumba, xa tiña paso doble, xa tiña mullera, jotas, valses, xa tiña... E casi tocaba o tango. Ola a todos, hoxe estamos na parroquia de Asados, no concello de Rianxo. Esta casa que vedes aquí detrás ven sendo o centro neurálxico do grupo que imos coñecer esta noite. É un dos grupos máis veteranos e máis venerados da música tradicional galega. Ademais, ten unha historia moi peculiar. Todo comezou con Papá José. Papá José foi gaiteiro, creo que desde que naceu, de pés a cabeza. Con 12 anos xa tiña o seu primeiro grupo de gaiteiros que percorría as festas e as romerías de toda esta zona. Un día, un dos homes que tocaba con el no grupo pois tivo un accidente e non puido ir, así que había que buscarlle un sustituto. El pediullo a súa muller, a Maruja. Maruja aceptou. Imaginade daquela como sería o conto. Un boom, unha muller tocando con gaiteiros hai máis de 40 anos. En fin, que Maruja fixo estupendamente ben e quedou. E claro, se mamá ia ás festas a tocar, os nenos tiñan que ir con ela. Entón... Vendo actuar os Rosales a onda lle certa mágoa que o grupo este case retirado dos escenarios. Iso si, José e Maruja seguen tocando de cando en vez e sobre todo transmitindo o que saben. Ela da clase de pandeireta e José, que lle ensinou a tocar a centos de rapaces, ocúpase creando pezas novas. Só cambiaron aquela vida de festa en festa co coche cheo de instrumentos e de nenos por outra máis tranquila, pero seguen sendo os mesmos. De feito, Maruja segue sendo Maruja na casa e pros amigos e Eclíptica Órbita para temas administrativos. Oístes ben, ese é o seu nome oficial. Claro que ela tampouco se enterou ata que foi facer o DNI. Imaginade a cara que se lle puxo a dona Eclíptica, de Órbita polo menos. E o colmo é que José, para arranxar o asunto, ás veces chámalle Mariana. Por certo que José de arranxar cousas sí que sabe, sobre todo se son de madeira, porque ao mesmo tempo de ser gaiteiro tamén foi carpinteiro. Seu pai tiña un taller, era ebanista, e ensinoulle a manexar a madeira cas mans. Este é o primeiro banco que do taller do meu pai.